Pois todo a punto no plató para comenzar ese minuto final, proba definitiva, hoxe con Toni de Sanxenxo, disposto a levar o bote. Se vos tamén queredes estar onde está Toni, xa sabedes, aquí en baixo esta resposta, 618-3888-087. Escribídenos, e igual acabades pelexando por un bote como o de hoxe, que xa está en 33.500 euros. Case nada, Toni. Aprecio o día, marchas con eles, camiño do Salnés. Como sabes, agora vas a enfrontar 5 preguntas e por cada acerto recibirás 100 euros. Iso sí, se dá a resposta correcta nas 5 preguntas, levará o bote. Ten que facer pleno para iso, sí. E as categorías de hoxe polas que chamamos preguntar son estas que ves. Xogaremos con estrelas, Grecia, deportes, infantil e estranxeiro. Temos un minuto por diante, 60 segundiños, para eses 33.500 euros. Toni, preparado? Sí. Veña, pois moita sorte. E tempo. Estrelas, que actriz gañou un Óscar polo seu papel en Shakespeare in Love? Paso. Grecia, que filósofo grego explicou o mito da caverna? O mito da caverna. Da caverna. Paso. Deportes, que equipo madrileño gañou o trofeo Teresa Herrera en 2024? Vou dicir o Real Madrid. Paramos o tempo con ese Real Madrid, paramos a falta de 34 segundos. O primeiro pedirche disculpas porque levo facendo toda a vida a gracia co mito da taberna en vez de caverna e saliu xusto agora. Pero é o mito da caverna. Non. O mito da caverna é o que buscamos. Que filósofo grego explicou o mito da caverna? O mito da caverna. Volveremos tamén a de estrelas. Buscamos aí a actriz que gañou ese Óscar por a película de Shakespeare in Love. E veremos se o Real Madrid foi quen gañou Teresa Herrera no ano 2024. Temos por diante tamén a categoría de infantil e de estranxeiro. Máis de medio minuto por diante. Preparado para continuar, Toni? Sí, sí. Sí? Pois veña, concentración. E tempo. Non é correcto. Infantil. Que mascota ten Maléfica na película de Disney La Bella Durmiente? Paso. Estranxeiro. En que rexión está a cidade portuguesa de Faro? No Algarve. É correcto. Estrelas. Que actriz gañou un Óscar por o seu papel en Shakespeare in Love? Dime algo, se non pasa. Pasa, pasa. Paramos o tempo. Paramos a falta de 9 segundos. E esta parada é unha parada técnica importante para ti, como cando vas na ruta. Para repostar e para despexar ben a cabeza. Quédanos a categoría de Grecia, deportes e infantil por diante. Quedanlle 9 segundiños a facer bo uso deles, Toni. Preparado? Sí. Veña, concentración. E tempo. Grecia. Platón. É correcto. Deportes. Atlético de Madrid. Non é correcto. Infantil. Paso. Estrelas. Paso. Deportes. Rayo Vallecano. Non houbo tempo para máis, tampouco era correcto, pero ben xogado, ben intentado aí por parte de Toni, aproveitando os últimos segundiños. Non era Rayo Vallecano que engañou ese Teresa Herrera, fora o Leganés, o equipo pepinero. Quedábanos na categoría de estrelas Gwyneth Paltrow, que foi a que gañou ese Óscar por Shakespeare in Love, e un corvo é a mascota que tiña, ou ese animal de compañía de Maléfica, en La Bella Durmiente. Ainda así, ben xogado, Toni. 2 acertos, 200 euros que van para Sanxenxo, máis que merecidos. Ben xogado. E garda forza para mañá, porque como está o bote no próximo atrapo, nos xogaremos por 33.700 euros. Pasa nada. Non o perdades, Ata a festa.